Audiovisual e Intercentros, grazas de antemán ao profesorado, o alumnado dos 3 centros implicados nesta actividade. Agradecemos tamén en especial a presencia de Jorge Rubén San Pedro, director territorial da Consellería de Educación de Ourense, de Manoli Maseda, coordinadora provincial de Normalización Lingüística de Ourense, e de Margarita Pincueta, concelleira de Cultura do Concello do Barco. Pois imos comenzar logo este Festival da Palabra, porque diso se trata, de facer unha homenaxe á fala, a nosa lingua, que afortunados somos de ter unha lingua propia para comunicarnos. A lingua nunca será e nunca é un problema, é unha enorme riqueza. Coidémola e manteñámola viva con orgullo. Bueno, pois agora vou ir chamando os nosos oradores e oradoras de cada centro. Tedes un minuto para defender a vosa palabra. Sabedes a dinámica do concurso, subides por esas escaleiriñas cando vos chame, colledes a vosa palabra e o show, como fixestes nos vosos centros, e nada máis.